tal? Gabriel Juanillo, G-Face, aquí está con nós. G-Face, benvido. Como estás? Como vai? Aí estamos, esta bachata que non pasa de moda, Da igual verán, inverno. Eu sempre digo, a mí a bachata é un xénero que non me gusta, pero as que fai, el sí me gusta. Que chula, señor. Moi divertidas, ademais, sí. Pero non podemos quedar aí afincados no pasado porque hoxe estás aquí, ademais, G-Face, porque ves con tema novo debaixo do brazo e menudo bonito día escolliche para estrealo, Home, xa Maldito Cupido xa o nome xa... 14 de febreiro, Maldito Cupido, se chama o tema, Maldito Cupido. Sí, Maldito Cupido. Pero non estou enfadado con ele. No, é un reproche, é como de Cupido que queres que faga. Sí, é o que faga. Cupido... Que fago da miña vida. Sí, latina mellor, peor, e logo xa te apañas, ti, non? Exacto, o sea, xa que... Iso, pero enfadado non estou. Bueno, pero está sendo un éxito, que ben. Sí. Que se centre un pouco, Cupido. Que se centre, sí, que últimamente non acerta. Está moi descentrado. Pois de contados que estamos ese Maldito Cupido que estreaba G-Face precisamente o Día dos Namorados e tamén G-Face acabas de actuar con Andy Lucas en Vigo. Xusto. Nada. Foi o mesmo día, non? O Día dos Namorados. O Benres. Que tal están? Están centrados? No. Eu creo que sí. Pois están recibindo con moita crítica, non? Nesta xira de despedida da súa carreira, tantos anos de éxitos, a crítica está sendo un pouquiño dura con eles, non sei se con razón. Eu non entendo, porque eu que estuve ali, ademais, a unhas persoas que levan 20 anos ou máis de 20 anos neste negocio da música, non cantan mal, iso xa xo digo eu. O sea que non entendo as críticas, non sei, a ver, tamén hai que ter en conta o cansancio, os viaxes, porque foi o día seguinte xusto de cando estuvemos no Mar de Vigo. Recordamos que xa recibiron as críticas pola xira de despedida de Andy Lucas. Estuveron na Coruña o día seguinte, non? Claro, iso, na Coruña. Estuveron na Coruña e o domingo actuaron na final da Copa do Rei de baloncesto e aí foi onde recibiron máis Que críticas. vai a trote, por iso digo. Eu vinos en directo que eu estaba ali na final de... E que che pareceu? Tes algo que... Non me chamou a atención naquel momento, despois vendo os vídeos, si ves que naquelo non, a mellor non soa como ten que... Que nunca sabes tamén, Mira, porque estamos vendo as imaxes aí da están, actuación. claro. Pero aí... O público entregadísimo, eso por O descontado. público moi entregado, pero bueno, mira, sabe Dios o que estarían escoitando tamén polos oídos, porque non iban co seu equipo técnico, iso sí que sei, Pero iso cambia cantou o moito. día anterior Nena da Conte espectacular, Sí? Iso non sabía, mira. Sí. Iso non sabía. De verdad, estuvo Nena da Conte cantando un tema, o seu tema famoso. Sí, tenía tanto que dar que foi un exitazo. Eu vino tamén en directo e afinou perfecto, estivo moi ben, moi ben. Por redes e tal, mirei, sí. Ben, pois aí están Andy Lucas na final da Copa do Rei, foron criticados, pero hoxe está con nos G-Face, non para falar só disto, sino para estrearnos e presentarnos este Maldito Cupido. Vamos alá. Veña, arrancamos o programa. Vamos, que mércores.